Las cegoñas, porque había anos que non tiñan cegoñas por ali. As cegoñas son listas, saben volver aos mellores sitios e tamén regresaron á Guarda. Que pasa? Din algúns veciños que hai torretas eléctricas que non están suficientemente illadas e as cegoñas estánse pousando nelas. Que significa isto? Que poden recibir atención unha descarga eléctrica, denuncian e caer directamente fulminada, Rocío. Non, é un tema máis que preocupante, precisamente preocupa aos veciños e nos imos a falar cun deses veciños da Guarda, Manu Sobrino. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, Manu, ti ademais de ser veciño da Guarda, eres un amante da natureza e estás realmente preocupado de ver esas cegoñas por aí, nesos paus da luz, que se poden electrocutar en calquer momento, non? Sí, en concreto na zona de Salcidos, na Guarda, dende hai unhas semanas un grupo de 6 cegoñas están asentadas nesta zona e, bueno, hai varias torretas que están sen illar, co risco de que algunha delas poda provocar algunha morte de algunha cegoña. Manu, explícanos ben isto, porque eu non entendo de que están illadas ou non están illadas as torretas eléctricas. Non sei se vos referides a que as cegoñas están facendo os niños aí nesas torretas que teñen risco ou simplemente por pousarse nelas. Como se illaría esa torreta eléctrica? Sí, neste caso simplemente por pousarse nelas. Eu tampouco entendo destes temas, pero sí que falei con expertos que me contan que estas torretas en concreto, que se encontran aquí, están sin illar. O que se lles coloca normalmente son illantes de plástico para que na zona onde elas se pousan non corran risco de tocar os cables que poden facer que nun momento dado morran electrocutadas. Claro. Non sei, Manu, se tendes constancia de que aí pola zona, xa non só na Guarda, pois puidera morrer algunha cegoña precisamente electrocutada. Sí, temos un precedente moi pretiño de aquí, en Tomiño, no ano 2020, que morreron 2 cegoñas electrocutadas. Unha parella, con moi poucos días de diferencia, morreu electrocutada naquela zona, en Estás, en Tomiño. Claro, entendo entón a vosa preocupación de que eso pase por aí, porque a verdade é que ti en concreto pois teslle máis que cariño ás cegoñas, non? Que ademais son unha especie protexida. Sí, dende hai uns anos para cá, bueno, está constatada a reproducción da cegoña despois de décadas desaparecida. En concreto, xa temos niños en Valença do Miño, en Vilanova de Cerveira, outro lado do río, en Portugal, tamén en Tui, en Salvaterra, bueno, en Pontareas tamén. Digamos que está volvendo e temos que facilitarlle un pouco as cousas para que poida sentarse con tranquilidade. Manu, entendo que son as compañías eléctricas as que teñen que facerse cargo destas torretas eléctricas. Non sei se vos puxestes en contacto con eles para denunciar esta problemática. No, neste caso o procedimento só é chegar tarde e mal, porque cando hai un caso de electrocución son os agentes ambientais os que levantan acta. Nese caso sí que se obrigan as compañías eléctricas a actuar, pero as compañías sempre, digamos, que intentan zafarse por todos os medios e non illar esas torretas. Entón, bueno, digamos que deberíamos actuar antes de que ocorra algunha desgracia, non despois. Era ben. Dende logo que sí, bueno, pois aquí queda feito tamén ese chamamento, non? Que hai que actuar antes de que teñamos que contar unha nova dunha cegoña electrocutada aí na Guarda. Manu Sobrino, moitísimas grazas por atendernos esta tarde, Nora Galega. Nada, grazas a vos.